Boa xente, eu son Cuspindo para arriba, seino, son probablemente o voso youtuber favorito, pero hoxe non vos veño traer iso. Hoxe vou reaccionar ao tráiler da película de Minecraft. Non vin absolutamente nada, vai ser a primeira vez que o vexa, vai ser 100% en galego, e máis puxeno en portugués, porque é a lingua máis parecida ao galego no que está a película dourada. Así que... Despois de todos estes preparativos, voy a dar e que sexa o que Deus queira. Aló vamos. Ok. Vale. Ah, é como un portal... Vale, supoño que nos levará ao mundo de Minecraft. Vedes? Está bastante ben, a verdad. A ver... What the hell? Hey, Jack Black. Who are you? I am Steve. Okay. This guy is such a tool bag. No! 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 Ah? Foi... Non quero ver Beetlejuice, grazas. Foi un trailer interesante. Non estivo mal. Non sei que opinades vos. Na miña opinión, a película naceu morta. Esa é a miña opinión xeral sobre a película de Minecraft. É unha merda. Os xistes ten pinta de que van ser tan creativos como a da ovella fea gritando. As persoaxes non teñen personalidade ninguna, ata o punto de que teñen carisma negativa. Non sei que máis dicir. Queredes ver un tráiler que poida que non este tan ben feito, pero que ten un produto moito máis agradable detrás? Podedes ver o tráiler do meu novo videoxogo 100% e únicamente en galego, Lupo Jack, xa disponible a súa demo en itch.io.